Pois, mira, que tal salísemos? Salimos guapas aí ou non? Porque eu quero salir guapa, porque senón os meus fillos non me deixan salir máis. O viño, miña nai, era o viño que me sabía ben. Estamos celebrando unha nova edición onde compartimos pulpo, carne caldeiro e, sobre todo, estar con amigos e con vecinos. Y toda aquel que la mira se llena de amor. Es el ángel de la guarda para los demonios. Te juro que no exagera, todo es corazón. Tiene la vida más vida si la tienes cerca. Es el paraguas, no le vale el agua sin más. Es la sonrisa que alivia todos los problemas. Es esa palabra que escucha cada suspirar. Mano verdadera pedida porque... Benvidos, festeiros, amigos de Festa en Festa. Prisma do Grove estamos dando comenzo hoxe na Festa dos Muiños aquí no Concello de Meaño. A partir de ahora queda empezado esta bonita festa. Disfrutade! Un ano máis estamos celebrando a Festa dos Muiños de Lores. Estamos a falar xa da 22 edicións. Edicións e celebracións na que consiste en reunirnos diferentes veciños, diferentes das parroquias de Meaño e celebrar unha comida, sobre todo pulpo e carne caldeiro, nesta área incomparable, nesta área recreativa de Lores. Invitar de novo a veciños e amigas a seguir celebrando e seguir cooperando neste tipo de eventos. Ao longo deste evento combinamos que é música con gastronomía e tamén repartimos agasallos que nos patrocinan diferentes comercios de aquí de Meaño. Agradecer a todas as persoas que fan posible, que colaboran de algún xeito e traballan, agradecer a súa colaboración ao traballo para que se poida celebrar este evento. Neste caso estamos nos Muiños de Lores. Vou a contar un pouquiño en que consisten os sorteos de todas as donacións que fan as casas comerciales, bodegas e comercios da zona do Concello. Consta de 3 sorteos que os faremos repartidos durante a comida. O motivo é para que a xente que ven aquí marche contenta con o seu agasalliño. Consisten en botellas de viño, temos fruta, temos flores, temos utensilios para o campo, de labranza, empanadas, roscas, pan, un pouquiño de todo, unha moi boa colaboración. As rifas consisten nas entradas para reservar o que é a comida que se vende no Concello e levan unha serie e esas mismas son as que se utilizan para os sorteos destes produtos. É unha rosca, é o segundo ano que veño. Repetimos, como non? Si, vivimos. Vamos a repetir. E se morremos despois de morrer acabouse todo. A ver, que ganastes? Pois 2 botellas de viño aquí, ves? 2 botellas de viño moi bo. Me parece que é un viño moi bo. Estupendo, aquí nesta mesa tocou unha entrada a miña irmán para o ano que ven, un viño de Atís. Para o ano xa estaremos outra vez aquí. A parte que xa me tocou a invitación e, bueno, é todo moi ben. Nunca teño esta suerte, esta vez tocoume este viñiño para aquí, para beber entre todos os compañeiros. Para o año volver outra vez. Estamos aquí na Festa dos Muiños a pasar un día agradable con os amigos e con todos que estamos aquí.
desfrutar do día das festas dos muiños. Nós se podemos vir, todos os anos vimos, a non ser que haia un conveniente que non te deixe vir. O que me gusta desta festa, o pulpo, que está espectacular, a carne non chegou, pero penso que vai estar moi boa, a divertición, a música que ten, e a xente que só estamos aquí todos. Que todo está moi ben, a empanada, o viño, que a xente maravillosa, e tú eres mellor. O saludo que todo o mundo veña, que hai tranquilidade, paz e todo. Na tarde, pues, estamos aquí cos amigos aquí, e comendo aquí como en familia. Me gustou o ano pasado, entonces volvemos, a verdade, que este ano, pero todo moi ben. Moi ben, a comida todo moi ben, aquí un fresquito aquí ao lado do río, todo estupendo, maravilloso. Vive el vino y las mujeres, que por algo es un regalo del Señor. Y vivan los 4 puntos cardinales de mi patria. Y vivan los 4 juntos, que forman nuestra bandera y el escudo de mi España. ¡Olé! Vim aquí a esta festa moi contenta porque estou con todos os meus veciños de Padrenda e, bueno, do Ayuntamiento tamén, pero, bueno, estamos todos veciños aquí nesta esquiniña. Bueno, hubo empanada antes e hai carne ao caldeiro, pero, bueno, eu encantada xa co pulpo. É o primeiro ano que ves aquí a esta festa? No, xa é o terceiro ou cuarto ano que vimos. Entonces, será que sempre está ben e que sempre gusta? Claro, por supuesto, por eso estamos aquí, repetimos e seguiremos vindo. Bueno, ainda nos falta o mellor, como sabes. O que? O baile. E máis? O chupito. Moi ben, pero ainda falta o segundo plato. A carne ao caldeiro tamén. Eso é moi importante. Para min o máis importante é o baile. Bueno, pois eu veño aquí con os amigos que me invitaron, que ao final tuven que pagar a miña cosecha tamén. Pero veño aquí con o meu amigo Antonio e Amancio. En realidade vimos a comer aquí nesta romería tan grande como hai aquí en Lores. Que pasa? Que eu tamén, a partir de vir a comer aquí, veño a dar unha satisfacción a esta xente, porque depois temos unha banda que a banda do Sequío, que é do Grove, e vamos a actuar e dedicarlle unha canción a esta xentiña, para que o pase ben. E se acorde de que o ano que ven o excelentísimo alcalde de aquí, de Meaño, organiza todo isto. E iso vou por veciños, aparte dos votos que ven ben, pero organiza isto que é maravilloso, xunta xente nova, xente maior, e aquí ustedes. E aparte, pois é que nos, se mirades vos, sombrerito e todo, como leva o reporteiro tamén que nos está facendo a entrevista. Esta vez contigo adentro, sin escuchar las voces en el viento. Una, tu amor se fue como una ola. Nós somos de ali veciños do Grove e levamos moitos anos vindo aquí. Isto é unha maravilla polo ambiente, polo sitio, e pasámoslo moi ben. Estes dous señores son amigos e encántañe porque que chegan a Alemania fan unha propaganda a isto que é terrible, é terrible. A comida moi ben, e a atención moi ben, e os camareros e os profesionales, todos moi ben. Unha maravilla. A zona que é natural, hai poucos sitios que se adapten así. Llevamos muchos años vindo aquí, e sempre estuvo moi ben, excepto un ano. Pero eso corrigeuse, é unha maravilla. Yo vengo aquí, hemos caído aquí en el Grove, comprado aquí en el Grove, yo estoy en Alemania con mi marido y mis hijos, y ya hace como unos 10 años que compramos aquí en el Grove. Venimos siempre de vacaciones al Grove y a mí este paisaje y esto me chifla. Organiza Concello de Meaño.
hai unha botella de champán, hai aquí algo de todo. Vimos todos os anos, somos aquí un grupo que tamén cantaba nunha coral de Dena, xa ves. Oliñar veñen e van, non te vai a riaxeira, que me vas a marear. A Virxen de Guadalupe quen te puxo moreniña, foi un raíño de sol que sou pola ventaniña. Mandásteme cantar, eu atragantábame coa patata. E agora vou na comer e xa está fría. E non me pasou máis nada, está moi boa. Teño premios, é para premios, todo viño. 3. Pois unha festa, pois vou facer unha festa por meus fillos, co marido e cos cuñados. Leva aí un melocotón, leva algo de bebida e... non sei nin que bebida é. O que máis me gusta da festa é comer e beber e pasalo ben. Hoxe comemos pulpo, empanada, pulpo e agora ven carne ao caldeiro. Pulpo a la gallega, evidentemente, para eso somos pulpería, y una carne caldeiro exquisita. Vamos a poner una rica bica y unos helados de postre y después unos cafés con chupito. Y a bailar, se ha dicho, todos juntos. Por verte el dormir que tienes. ¡Ole, Baruxiña! Eu son moi importante aquí, porque mira, somos 10 irmáns, só estamos dúas, esta é miña irmán tamén, esta chamase Irma Ruel e eu Carmen Ruel. Os outros irmáns non quixeron vir porque dice que o muiño que está moi ben, pero que eles que comen mellor na casa. E o alcalde e máis eu xogamos xuntos ás bolas. E ao escondite, non facíamos nada, que non había máis nada, aquela non éramos nada pillos. E máis andaban os pais atrás, mi madriña. Estoy con unos amigos de Dalá da Dina, de Santa María da Dina. Unos amigos muy buenos, muy buena gente. Porque si digo que son malos non me llevan de vuelta. Eu traballar non, pero festas unha pasada. A cuarta. E mentes poida virei sempre, porque me encanta. Despois da comida é o postre, o chupito, que eso non se perdona, por Dios. Cala Nieves. O chupito é tarta helada, porque a min os dulces non me... Salud e forza no canuto. Panada de bacalao con pasas, atún, pulpo ou polvo, como queiras, de ría, e carne ao caldeiro. Agora falta o postre, café e chupito. Estamos nunha festa que se pasa moi ben, comemos moi ben, levo un rastrillo de un premio precioso e unha organización moi buena. Encántame. Espero volver o que ven, coa compañía que hai. Todo muy bien, muy bien, muy bien. La comida espectacular, aunque no soy de comer mucho, pero bueno, cada uno come lo que puede y quiere. Con moi bo ambiente, bo tempo e a verdad que a comida é riquísima de Carpas Pontevedra. Están muy contentos con los camareros porque somos muy agradables, risueños, alegres y juventud, cómo no, faltaría más. A bailar, co dúo Prisma, que ese é genial, ese poñe caña. En esta festa teño máis de 4 anos vindo a esta festa. É unha festa espectacular. Eu son gallego, pero aos 11 años me fui para Venezuela, estuve 22 e despois me fui a San Sebastián e tengo 36. O sea, 11 gallegos, 22 venezolanos e 36 vascos.
veño coa filla, con miña irmán e cos amigos. Xa viño máis veces, xa viño máis veces. Isto é unha maravilla, gracias ao alcalde. E sempre vimos aquí ao muiño. Gustanos moito. Un entorno moi agradable, é un acerto facer aquí unha comida, aparte que nos dá a sombra, estamos ao fresquiño, é moi agradable, a verdade. A verdade que como fai tan bo tempo e aquí hai sombriña, estáse moi ben, bueno, bebida que non sexa por bebida. La sandía la robé, pero como son gallega, a sandía roubeina. E tiñan un can atado na pallota, pero comiño rabo ao can e estrexen a sandía. Ai, meu irmán que non quere mirar para min, porque veñen con meu irmán porque o outro non quixo vir comigo, nadie. É tímido meu irmán? Non é tímido, pero falar fala pouco. La comida muy bien, el pulpo demasiado, a rodar. Yo cuando me llegó dije, para, así. Y la carne muy rica, ¿eh? No es la primera vez que vengo, ya vine varias veces y es excelente. Soy argentina, pero bueno, vivo en Cambados. El pulpo, excelente. Todo moi ben. A sandía se leu da de Esperanza a Pita. Esperanza Pita, e ela a dueña. Pulpo moi ben, cojonudo, a repetir ainda o mía máis se me deran. O pasa que acabouse. ¿Cómo que cómo? Y mira a mi tío que le tocaron no sé cuántos lotes, ¿eh? Hubo tongo aquí, mira. Hay que darle las gracias al comercio local que está participando y esto se beneficia a todo el mundo. Ya ves, las rifas sortean cosas donadas, que es gratis, o sea que hay que agradecer mucho al comercio local. O Ayuntamiento de Meaño é único e exclusivo. Valoro a xente, o agradable que somos, a comida. Eu creo que todo en conjunto. Ahora que estamos aquí, que comemos e bebemos e o pasamos ben, hai que seguir disfrutando da festa, bailando. E de repente vamos a facer unha festa aí como Dios manda. Esperamos que a xente que está aquí comendo, que hai moitísima xente, non as contei, pero 300 personas mínimo, e que bailen e que pasen ben con nós. Logo está a banda do Sequío tamén, o sea, temos unha tarde aquí para... Unha romería espectacular. Pero nos levamos moitas vido aquí á Festa dos Muiños e quero que che decir que posiblemente sea unha das romerías preferidas por nós, por Prisma, porque hai un ambiente, unha festa, unha xente non tedes máis que mirar e botar un vistazo aquí ao redor, o ambiente que se respira en Meaño todos os anos pola Festa dos Muiños. Espectacular. Que a min encántame bailar e a toda a miña xente que está aquí, encántanos bailar. Somos los primeros en salir a pista con Prisma. Tú tenías mucha razón, no te hice caso. ¡Salud! ¡Qué cosa más guapa! Me encanta, me encanta, me encanta. ¡Qué suerte hemos tenido!, ¿verdad? Ya lo ves, estos días a las 3 y mañana comer lo que quede otra vez. Para todos con el corazón, yo les canto esta canción. Señoras, señores, oye, todo el mundo arriba, arriba, arriba. Quiero brindar por mi gente sencilla, por el amor, brindo por la familia. Oye, señoras, señores, quiero ver a todos a Festa dos Muiños, todo el mundo arriba, en pie, tenemos una copa y vamos a hacer un brindis. Todo el mundo para arriba, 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 arriba. Carajo, alguna proveína para despejar los pantalones. Se me fue María, ahora es que comprendo cuánto la quería. Se me fue María, se me fue María, ahora es que comprendo cuánto la quería.
porque canzone sabrosa, pensamos a tu mano, cuando viene la temporada, en la confianza sonora, así se goza mejor, que canzone con sabor, a mí sí me gusta bailar, el tambor y bongo, y a mí sí me gusta cantar, el tambor y bongo, y a mí sí me gusta bailar, el tambor y bongo, a mí sí me gusta cantar, el tambor y bongo. Con el tambor